Saudos, como están? De seguro que a maioría de vostedes teñen a mente posta nas vacacións e seguro que a maioría non as están desfrutando aínda. Iso supón pros que son pais máis dun quebradeiro de cabeza, porque o curso escolar xa rematou hai uns días. Daí o éxito das escolas de verán que organiza o Concello e que este ano se desenvolven nos colexios Ramón Cabanillas, Raíña Fabiola e As Fontiñas. A Talisa chegou hoxe a concelleira de Educación, Rebeca Domínguez, para comprobar como están a pasar os rapaces nas moitas actividades preparadas. Dende onte, preto de 250 nenos participan nas escolas de verán que se están a desenvolver nos colexios Raíña Fabiola, Ramón Cabanillas e As Fontiñas, no marco do Programa Municipal de Conciliación posto en marcha polo Concello. Unhas actividades que, segundo a edil de Educación Rebeca Domínguez, son fundamentais para que os nenos teñan algo que facer mentres os pais e nais traballan. Máis que moi importante e fundamental, non? Porque senón sería imposible que os pais das nais puderan seguir co seu ritmo de vida habitual unha vez rematou o curso dos rapaces e das rapazas. Desta forma, poden facer uso do servizo de comedor, de madrugadores e recollelo xa á volta, e a súa vez tamén moi beneficioso para os rapaces, non? Porque poden gozar dunha oferta de ocio, pero combinado tamén con aprendizaxe para continuar durante este mes e máis, fomentando valores como compañerismo e estreitando lazos con outros rapaces cos que normalmente non están durante o resto do curso. Este programa, que se vai extender ata finais do mes de xullo, inclúe actividades lúdicas e deportivas, pero tamén educativas. De feito, nestes primeiros días, os nenos achegáronse ao sistema solar e os planetas dun xeito divertido. Estamos facendo todo, vamos a traballar sobre os planetas, onde fixemos unha bola do mundo, onde vamos colocando os animais que hai en cada zona. Temos moitos pequeniños, co cal pois é un pouco complicado explicarlle todo, non? Onte estuvo con nós tamén un científico loco que vai a vir máis días para enseñarles cancións. Os nenos que teñen entre 4 e 12 anos están encantados por acudir a este tipo de actividades. Que los fines de semana no hay deberes, que no hay que estudiar nada, nos divertimos. Hacemos juegos con balones, pintamos y hicimos una luna para que aterrizara el cohete. Pintamos cohetes. Ao marxe das actividades en sí, o Concello ofrece tamén un servizo de madrugadores con almorzo incluído e tamén o servizo de comedor. O programa de conciliación inclúe, ademais, actividades no rural no marco da campaña Vive o Verán e a Escola de Verán de Inglés no Instituto Rosalía de Castro. Mentres os rapaces desfrutan dos seus primeiros días de vacacións no Pazo de Raxoi, seguimos a voltas cos números. Despois de coñecida onte a liquidación dos orzamentos de 2011, o PSOE ratificase na súa opinión. O goberno local mentiu sobre a situación das arcas municipais para poder criticar a xestión do anterior executivo bipartito. Unha vez coñecidos os datos da liquidación orzamentaria de 2011, os socialistas ratifícanse na súa postura. O plan de axuste non era necesario porque existían fondos nas arcas municipais para facerlle fronte a boa parte do pago pendente aos proveedores. A concelleira socialista Marisa del Río cualifica as explicacións dadas onte por Cecilia Sierra como surrealistas e vai máis alá. Acusa a edil de Facenda de non dicir toda a verdade en canto á execución do gasto. Dixo, nós en total executamos menos gasto que ingreso, pero en total, non en gasto corrente. E no total entra o capital. É dicir, o que eles executaron por debaixo do orzamentado foi investimento. De feito, o investimento executouse no 48%. Iso é o que baixa o nivel de gasto. O nivel de gasto non se baixa por aforros, senón que se baixa por ausencia de investimento, cando precisamente o investimento o que esta cidade precisa. Marisa del Río volveu insistir en que hai 2 meses que Cecilia Sierra coñecía os datos da liquidación, que, lembramos, reflicte un superávit de 6 millóns de euros e un remanente negativo de tesourería de 1,4 millóns. Cree a concelleira do PSOE que quedou patente que os populares non deron a coñecer os datos antes porque desmontaban o seu discurso catastrofista sobre a situación económica do Concello. Que aquí o que acontece é que non se nos estivo contando a realidade. E por qué? Por todo o antedito, pero tamén porque o que acontece neste Concello, o que aconteceu económicamente neste Concello, desmonta a totalidade do discurso catastrofista que está a facer o goberno municipal. O goberno municipal asenta as súas decisións, asenta o seu desgoberno
na existencia dun estado de quebra no Concello que é inexistente, é falaz, é unha falacia, decirlo así. Ademais, Marisa del Río lembrou que o 2010 tamén se pechou con superávit e cunha baixada do remanente negativo de tesourería. Para a edil, o PP non quere poñer transparencia nunhas contas que, segundo a socialista, teñen unha lectura clara. Por certo, que o PSOE únese á celebración do Día Mundial polos Dereitos das Persoas Lésbicas, Gays, Transexuais e Bisexuais, ca presentación dunha moción que busca facer visible a este colectivo. Ademais, os socialistas aproveitaron para presentar o colectivo Sete Cores, unha agrupación do propio PSDG que agora ten presenza en Compostela. O igual que fixeran onte os nacionalistas, o PSOE presentou hoxe a moción que levarán ao pleno ordinario do día 28 en relación ás persoas lesbianas, gays, transexuais e bisexuais. A sesión coincide co Día do Orgullo e os socialistas queren que se aprobe unha declaración institucional do Concello en apoio a este colectivo. Tamén reclaman a creación dun servizo de mediación LGTB. Crear en el Concello de Santiago un servicio de mediación, esto lo que pretende es precisamente apoyar a aquellas personas que están definiendo, que tienen dudas o que no tienen apoyos familiares. Creemos que es importante el que se conte con algún punto de referencia para poder trabajarlo. Nosotros empezábamos a hacerlo, teníamos ya un proyecto más o menos hecho, pero bueno, al final quedó todo, se interrumpió todo. Na proposta, os socialistas tamén instan a Xunta que desenvolva políticas activas de normalización despois de que os populares eliminaran Educación para a Cidadanía. O PSOE aproveitou para presentar o colectivo Sete Cores, unha entidade integrada no PSDG e que agora contará con grupo propio en Compostela. Esta agrupación organizará distintas actividades para os vindeiros días. Entre elas, destaca o manifesto que se vai ler mañá dende o balcón da Fundación Eugenio Granel, onde colgarán unha bandera gay. Doutra banda, Sete Cores unirase á manifestación que organizan outros colectivos da cidade o vindeiro 7 de xullo en Santiago. Por último, o colectivo vai poñer en marcha outro acto o 18 de xullo, no que participarán, entre outras, a exministra Trinidad Jiménez. O Goberno galego confía plenamente na rendabilidade da cidade da cultura, é o que dicía hoxe o conselleiro de Cultura e Educación na súa comparecencia no Parlamento para explicar o contido do Plan Estratéxico do Gaiás, aprobado, como saben, a semana pasada no Consello da Xunta. O Executivo Autonómico prevé que no 2015 só terá que subvencionar o complexo con 4,5 millóns de euros. Segundo explicou Jesús Vázquez, o resto dos recursos que se precisan para cubrir os seus case 9 millóns de euros de gastos conseguiránse a través da venda de entradas, patrocinios e alugueiros. En resposta ás críticas dos grupos da oposición, o titular de Cultura reiterou que co Plan Gaiás a Xunta aproveitará as potencialidades do complexo deseñado por Peter Eisenman para xerar emprego e recursos dos que se poidan beneficiar todos os galegos. Ofrecemos á cidadanía un plan concibido para facer rendible o Gaiás e xerar emprego e recursos para todos. Presentamos unha estratexia e unha planificación concreta que por primeira vez contempla o emprego de fondos europeos na cidade da cultura e que pretende aglutinar a explotación conxunta de elementos culturais e turísticos para devolverlle a Galicia o que é de todos os galegos. Por certo, que a Cidade da Cultura é a protagonista dunha serie de apuntes artísticos do arquitecto Pablo Tomé que se poden ver dende onte no espazo de arte do Grupo Correo Gallego. Na exposición, o artista fai a súa particular ascensión ao Gaiás a través de 22 debuxos. A mostra foi presentada onte polo catedrático da Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña, José Antonio Franco Taboada. Durante a inauguración, Pablo Tomé confesou a súa obsesión por amosarlle a xente a mirar o que non se ve e a descubrir a periferia das cidades. Ademais, o arquitecto reivindicou o debuxo a lápis, a técnica utilizada nas obras que se poden ver no espazo de arte do Grupo Correo Gallego. Subindo a Cidade da Cultura, unha clase de debuxo consta de 22 apuntes realizados nun caderno durante 4 horas, o tempo que empregou o arquitecto en subir ata o Monte Gaiás. Ademais, Pablo Tomé exhibiu onte 3 acuarelas máis que non forman parte da exposición e que recollen as vistas panorámicas a Compostela dende Belvís. Cambiamos de escenario para irmonos ata o Hospital Clínico. Ali presentábase esta mañá unha nova ferramenta que vai contribuir a mellorar a calidade de vida dos doentes con cardiopatía isquémica crónica, unha nova organización do proceso asistencial
destes pacientes. No seu deseño veñen traballando distintos especialistas do CHUS dende hai xa 5 anos. Despois de 5 anos de traballo, o Servizo de Cardioloxía do CHUS presentou hoxe a nova organización da asistencia aos doentes con cardiopatía isquémica crónica. Trátase dun protocolo que favorece a coordinación entre a atención primaria e a especializada e entre os distintos departamentos do hospital e que atende mellor as necesidades dos pacientes. E que unha boa atención para os doentes con cardiopatía isquémica crónica equivale a salvarlles a vida. Que es que los pacientes que llevan a un sistema sanitario y están óptimamente tratados tienen un pronóstico excelente. Los supervivientes de la cardiopatía isquémica si están bien tratados y cambian su estilo de vida, tienen una expectativa de vida similar al de la población general. A cardiopatía isquémica é unha enfermidade das arterias coronarias que se traduce en distintas patoloxías como o infarto agudo de miocardio. Trátase da primeira causa de hospitalización no Servizo de Cardioloxía do CHUS, con máis de 1000 estancias cada ano. Ademais, causa a morte de case o 4,5% dos pacientes, porcentaxe que baixa o 2% no caso dos doentes crónicos. Daí a importancia da prevención, un capítulo que, segundo o xefe de Cardioloxía do Clínico, está un pouco descoidado en Galicia. Nese sentido, José Ramón González Juanatei fixo un chamamento a evitar o tabaquismo e a obesidade infantil. Segundo dixo, as condutas axeitadas poderían previr un infarto no 90% dos casos. Seguimos falando de saúde porque mañá celebras o Día Mundial da Espirometría. Esta xornada ten como obxectivo advertir da importancia de realizar determinadas probas respiratorias para diagnosticar precozmente a EPOC, a enfermidade pulmonar obstructiva crónica. En Galicia, segundo a Sociedade Española de Neumoloxía e Cirurxía Torácica, realízanse cada ano menos probas das aconsellables, 30.000 fronte ás 80.000 espirometrías recomendables. A Sociedade Española de Neumoloxía e Cirurxía Torácica deu a coñecer hoxe os resultados do primeiro estudo da espirometría en España, na véspera do Día Mundial da Espirometría. O termo engloba unha serie de probas respiratorias vitais para detectar a enfermidade pulmonar obstructiva crónica. A EPOC é unha doenza descoñecida para a maioría dos cidadáns, malia que a súa prevalencia é moi alta. Que demuestra que hay una prevalencia de 9,1 por 100.000 habitantes, con unas edades entre 40 y 69, y 10,2 en el estudio del EPI-Scan. Sin embargo, esta enfermedad está infradiagnosticada, es decir, prácticamente los cálculos son que aproximadamente entre el 78 y 73% de los pacientes con EPOC no están diagnosticados. O tabaco é o principal factor de risco da EPOC. De feito, o 95% dos pacientes con enfermidade pulmonar obstructiva crónica son fumadores ou exfumadores, pero hai outras causas máis descoñecidas. La mayor parte de los casos de EPOC están en relación con el humo del tabaco, aunque no todos los casos, ya que hay un porcentaje de casos, sobre todo en la zona rural, en relación con el uso de cocinas de leña. A detección precoz é fundamental na EPOC e, de feito, pode evitar a morte do paciente ou outras consecuencias como a incapacidade. De aí a importancia dos espirómetros. Segundo o estudo da Sociedade Española de Neumoloxía, este aparello está xa presente no 62% dos centros de atención primaria de Galicia e no 87% dos centros de atención especializada. Aínda así, na nosa comunidade realízanse cada ano unhas 30.000 espirometrías, fronte ás 80.000 que serían recomendables. E hoxe tamén coñecíamos quen vai ser o pregoeiro das festas do Apóstolo. Se ele acepta, será o adestrador do Obradoiro, Moncho Fernández. O alcalde compostelán Ángel Currás vende trasladarlle o adestrador do Obradoiro a petición formal para que sexa o pregoeiro das festas do Apóstolo. Considera que o seu traballo no Obradoiro o fai merecedor desta tarefa, que está seguro Ángel Currás que vai desenvolver ca paixón ca que desempeña o seu labor ao fronte do equipo de baloncesto, que cos seus éxitos está a crear, di o rexedor, unha nova ilusión na cidade. Así mesmo, sostén o alcalde que esta solicitude é a expresión do apoio ao club no momento no que a súa conversión en SA exixe o compromiso de todos. A través de Twitter, Moncho Fernández afirmou sentirse fachendoso e nervioso por esta encomenda. Tempo xa para repasar a nosa axenda cultural, como sempre, cargada de propostas pro seu tempo de lecer.
anoten aínda unha suxestión máis na súa propia axenda cultural. O xoves estrease no CEGAC a película documental nacional Sexta, que vende a triunfar no Festival de Málaga en Documenta Madrid. O seu director é Pela del Álamo e con el falamos hoxe. Unha estrada prácticamente abandonada e todo un mundo ás súas beiras. Son os escenarios de Nacional Sexta, a película documental a que Pela del Álamo dedicou os últimos anos da súa vida. O obxectivo do realizador compostelán non era outro que descubrir o que queda do vial que tantas veces percorrera de neno entre Santiago e Madrid, e que agora todos os conductores substituíron pola autovía A6. O resultado, unha road movie con certo aire de nostalgia. Y para mí la Nacional Sexta es ese lugar identitario que asocio a mi familia, por el que íbamos una y otra vez entre Madrid y Galicia, ya que nací en Madrid, pero vivo aquí desde que tengo 4 años. Y entonces es un viaje en el que recuperamos ese espacio perdido, ese espacio que yo asociaba a mi infancia y que ya no está. Es un redescubrimiento de lo que queda al margen de la carretera. Nacional Sexta é un percorrido por 600 kilómetros e unha viaxe de anos, e que Pela del Álamo empezou con esta idea hai xa un 7. En 2006 era un folio. En el 2007, a mediados de 2007, se convirtió en un proyecto, un dossier con un presupuesto. Y a finales del 2007, en diciembre del 2007, prácticamente en 2008, empezamos a rodar. A película estreouse con éxito no Festival de Málaga e tivo moi boa acollida tamén no Documenta Madrid. Os galegos teremos a oportunidade de ver Nacional Sexta por primeira vez o próximo xoves no Centro Galego de Arte Contemporánea a partir das 9 da noite. A entrada é de balde. Imos de botar xa un ollo ás previsións do tempo para os vindeiros días. Achéganos Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos parcialmente anubrados que poderían deixar algún chubasco illado no interior. As temperaturas manteránse sen cambios e os ventos soprarán frouxos de dirección variable pola mañá e do sudoeste pola tarde. Nos xoves os ceos estarán anubrados con algúns orballos ocasionais. Os ventos serán frouxos do oeste, sudoeste e as temperaturas experimentarán un descenso entre lixeiro e moderado. No venres os ceos estarán máis anubrados canto máis ao oeste, con precipitacións moi febles que pola tarde tenderán a remitir. Os ventos serán do sudoeste, frouxos e as temperaturas baixarán. Mañá en Santiago teremos ceos alternando nubes e claros cun aumento das nubes baixas durante a noite. O vento será frouxo de dirección variable e as temperaturas baixarán. Para os xoves agárdanse ceos anubrados con algunhas chuviscadas intermitentes. As temperaturas baixarán tanto nas mínimas como nas máximas e o vento será frouxo do sudoeste. No venres os ceos estarán anubrados con algunhas chuviscadas ocasionais. O vento será frouxo do sudoeste e as temperaturas irán en lixeiro descenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co preguntoiro, non se movan.